Ola, bos días a todos e todas, bos días como sempre a Ribeira, nunha etapa no que se empeza a normalizar non só a vida dos ciudadanos, sino a vida democrática deste Concello. En ese sentido, decir que entre os grupos pois temos acordado que a finales de mes vai haber un importante pleno, primeiro na nosa historia, que é por videoconferencia, no que se van a tratar pois basicamente asuntos que teñen que ver ca axuda aos nosos empresarios e comerciantes a través da previsible aprobación de presupuestos e de o que é o remanente que incorpora este Concello. Por outra parte, tamén, para controlar o goberno, temos acordado un pleno extraordinario a mediados do mes que ven, que non sabemos se seguirá sendo por videoconferencia ou ben xa poderá ser presencial co distanciamento exigido. Por outra parte, temos decidido, unha vez estudiado convenientemente o que é o decreto que regula a primeira fase, que a biblioteca, o que é o seu estudio, non vai a empezar a abrirse ou funcionar hasta a segunda fase. Eso é porque no decreto distingue entre o que é a lectura e distingue entre o que é actividades de estudio en sala, co cual creemos que a maior parte da actividade que ali se dá é a actividade de estudio. Eso fai que dediquemos este tempo a poder cumplir con todos os protocolos de información axeitada para que cando abramos na segunda fase, pois cumpla con todos os requisitos higiénicos sanitarios exigibles. Por outra parte, recordar que mañán hai mercadillo solo de alimentación, que será no Malecón, e que pode levar que despois de tanto tempo sin mercadillo algún conductor olvide de retirar o seu vehículo, non? Polo tanto, si sirve este medio para chamar a atención de todos os conductores que non se olviden de retirar os vehículos, pois poden evitar unha desafortunada intervención da grúa municipal, non? Por outro lado, o feito de que a nosa brigada municipal e a de desbroces e xardín se dedicaran íntegramente á desinfección fixeron que as labores de desbroce pois estén máis abandonada que outros anos. Hai varias parroquias que xa teñen, digamos, pasado por ali as máquinas de desbroce, hai outras que todavía non, e por iso pedimos comprensión, pedimos ademais que a xente comprenda que non estuveron dedicándose a isto, e hoxe o que aprobábamos era un reforzo extraordinario que vai a chegar a varias parroquias que todavía non teñen, digamos, desbrozados os seus camiños vecinales, non? Por outra parte, había hoxe unha noticia ou inquietud por parte de algún comerciante de que se volverá a instaurar o que é a zona azul. Bueno, a zona azul, a comisión dictaminou que por precisamente maior comodidade e sobre todo de sabendo que a xente tiña que estar na casa, pois que non regira, e ante esa previsible nova entrada da zona azul, o que fixemos foi unha consulta á Asociación de Empresarios sobre a conveniencia ou non de volver a instaurala, cousa que avisaríamos co tempo suficiente, e se como algunha persona ten solicitado debería ser de hora e media ou 2 horas, non? Porque o feito de que pase a ser 2 horas pois impide unha maior mobilidade de vehículos e pode dar tamén á vez máis comodidade a algunha xente. Eso, a zona azul está pensada precisamente no comercio e queremos que o mellor que a súa asociación se pronuncie. Nada máis, queridos amigos, ahora entra esa fase donde xa as proclamas, os consellos casi se poden resumir en un, ese tan galego que é sentidiño. Así que, queridos veciños, sentidiño, ahora depende de nós e non nos podemos voltar atrás no traballo que ten feito tanta e tanta xente de intentar protexer a saúde dos nosos ciudadanos. Así que ánimo a todos, arriba a Ribeira, vámonos a conseguir, arriba a Ribeira, ánimo.